Aquí compareceron diferentes axentes sociais, protagonistas do tecido asociativo, que achegaron eivas, que denunciaron situacións e que mesmo nos deron solucións á situación actual diaria, e que lógicamente ten que ver co transporte público. Vostede o que fixo aquí para nós foi simplemente enunciar unhas liñas que figuran moi mal conceptualizadas na súa páxina web. Consultada a páxina web, agardábamos poder atopar ese novo plan de transporte metropolitano, por menos as novas implementacións, pero non atopamos nada. Atopamos que a última nova é do 30/12/2013. Lógicamente, aí vemos claramente como entenden vostedes esa transparencia da que fan vostedes sempre gala nas súas palabras, pero que, desde logo, é inexistente cando un quere acceder aos documentos, quere acceder ás novidades. Lógicamente, non atoparemos nesa páxina web ninguna das múltiples denuncias e críticas que sobre o plan de transporte metropolitano existente se le van facendo desde que se puso en marcha. Por tanto, vostede aquí non trouxo realmente un plan, trouxo unhas liñas, unha propaganda, facer unha foto que sairá mañá moi ben ambientada nos medios de comunicación para anunciar eses 8,6 millóns de euros que, desde logo, son insuficientes para termos realmente transporte público en Galicia, para que sirva para cohesionar o territorio, para que sirva como elemento de cohesión social. Vostede falou de cartos, logo volveremos a ese tema. Está claro que falamos de dúas concepcións diferenciadas. Por unha parte, a idealidade, quizás chamar esa utopía circulatoria, que apela a reducción do uso do coche, do automóvil, cuxos beneficios son incalculables. Medioambientales, desde o punto de vista acústico, contaminante, lumínico, enerxético, e que incide, lógicamente, no cambio climático. Desde o punto de vista da saúde mental, menos agresividade, menor impacto emocional ante os atascos e retencións, mellor calidade de vida. E, sobre todo, importante enfoque en seguridade viaria, como unha concepción global de mobilidade transversal, a menor circulación, menores posibilidades de sinistros, nada mellor que un transporte público para prevenir precisamente a sinistralidade. A menor saturación, lógicamente, cumprirá o seu objetivo da puntualidade horaria e, polo tanto, o servizo de transporte público cumprirá o seu objetivo principal nese tema laboral que moitas veces é o que se usa para, precisamente, desincentivar o uso do transporte público. O uso do transporte privado, polo tanto, ante o desleixo das administracións públicas, segue sendo de emprego mayoritario. Iso é unha realidade. No día a día son centos de milleiros de vehículos que entran nas grandes cidades. 60.000 vehículos diarios na Coruña. En Compostela, outro tanto. É dicir, un caos totalmente absoluto. En Santiago vostedes fan gala de que existe un plan de transporte metropolitano, pero ese plan de transporte metropolitano o único que ten son eivas. Eivas. O único que se beneficia directamente aquí son as empresas que acaban levándose un diñeiro público, pero non adaptan os autobuses, non incrementan as liñas, os horarios non figuran as marquesinas, nalgúnas paradas mesmo non hai marquesinas, e o mobiliario que acompaña as marquesinas desde logo deficitario, e as marquesinas son inaxeitadas para a climatoloxía galega, porque un pode estar nelas e como se estivera debaixo da choiva directamente. Por tanto, non é certo que sexa un éxito isto do transporte metropolitano, porque as empresas non están cumprindo a súa parte o recibir o dinheiro público. Por tanto, a mobilidade pública galega deixase en mans do sector privado e dos seus intereses, que lógicamente que quer unha empresa privada buscar beneficios, nada máis e nada menos. E non é de extrañar, porque no fondo esa idea de beneficio e de competitividade é que emana nos propios textos que vostedes expoñen. No Plan MOVE falase en primeiro lugar da mellora de competitividade da economía. E no mesmo acontece coa memoria da Dirección Xeral de Mobilidade para este 2015, onde a palabra competitividade aparece nos 4 primeiros parágrafos. Esa é a realidade. Non aparecen dereitos de cidadanía, dereito a un servizo público de calidade.
que para nós deberá ser gratuito e xestionado directamente por a Xunta de Galicia a través dunha empresa pública. Claro, aí non queren meterse. É preferible dar diñeiro a empresas privadas. Porque vostedes non teñen clara a concepción do transporte como servizo público. Daí as súas numerosas eivas. Daí tamén que a concepción que se teña, por exemplo, aparcadoiros disuasorios, non falo diso, pero é unha realidade descontextualizada en que perde a súa primeira función, que é precisamente non usar o transporte privado. Vostedes os instalan nos cinturos das grandes cidades. Ah, pero claro, resulta que os desplazamentos fanse dos extrarradios. Por exemplo, aquí, pois, me poñamos por caso de Cacheiras, de Ares, de Bertamiráns, de Milladoiro, que son os que se desplazan a Santiago. Ah, e entón o transporte privado entre localidades, eso non importa. Se non se fomenta de forma clara que ese aparcadoiro disuasorio estea fora, estea xa nos núcleos de onde procede a xente, e aí existan autobuses con suficientes frecuencias, pois entón sí que terá uso ese aparcadoiro disuasorio, porque así non disuade absolutamente nada, son simplemente lugares onde aparcar, e se é a prezo cero, moito mellor, lógicamente, que é o que pasa aquí co debaixo da Ponte Pedriña. Ben, por tanto, duvidamos do seu enfoque. A intermodalidade, seguimos insistindo, vostedes non teñen clara a intermodalidade, desde ningún aspecto, porque, desde logo, agora aparecen nos orzamentos que a intermodalidade asociada a estacións de autobuses, cando todo o mundo pensa, di expertos, que cando hai unha estación de tren, a intermodalidade debe producirse na estación de tren. Aí onde deben facerse as obras para que funcione realmente o concepto de intermodalidade. Vostedes teñen un plan de un director de movilidade alternativa de Galicia. Non falo del. E está profundamente relacionado co plan de transporte metropolitano, porque un plan director de movilidade alternativa de Galicia fala da bici como elemento de transporte. Aquí non se fala, non se falou en ningún momento. Que infraestructuras teñen vostedes pensado implementar con este orzamento para que saiamos do 1% de movilidade diaria en bicicleta, para que sexa realmente un medio de transporte empregado? Ben, por tanto, os fluxos intermunicipais non se teñen en conta. Os fluxos intermunicipais son importantísimos para cohesionar un concello, por exemplo, e aí debe actuar a Xunta de Galicia cos concellos para que realmente exista transporte público, as persoas teñen necesidade de desplazarse dentro do propio concello, dentro dun gran concello, non só para ir a gran cidade. Vostedes desatenden, por exemplo, as zonas rurais das áreas metropolitanas, sobre todo os que están nos concellos de segunda liña. Están desatendidos totalmente. E non falemos do tren. Vostedes o desmantelaron. O tren de proximidade, liñas, frecuencias, peche de estacións e nomes do suposto e sacrosanto progreso que achega, dimos apóstolos da velocidade o AVE. Son innumerables as eivas. Teño aquí eivas en Santiago, en itinerarios, accesibilidade, autobuses en mal estado. Este señor subiu en autobús metropolitano e sube durante moito tempo e quedouse retido en costa arriba en rotondas porque autobús son bellos, non están adaptados. Señoras co carriño de bebé que teñen que pregar o carriño de bebé porque o carriño de bebé non pode subir, bicicletas non hai. É dicir, non se está facendo absolutamente as cousas que hai que facer en adaptabilidade. E simplemente vou rematar que para nós o ideal sería o que se está facendo no País do Valle de Letual, no sur de Francia, preto de Marsella, unha conurbación, unha aglomeración de 12 comunas de 103.000 persoas, onde desde o 15 de maio de 2009 se instaurou a gratuidade dos transportes públicos para todas as persoas, cun enfoque ecolóxico e social, liñas regulares, servizos escolares e o transporte baixo encargo. Todo gratuito para todas as persoas. Non se pide absolutamente nada para entrar no autobús. En só 6 meses houve un incremento do 70% de pasaxeiros e pasaxeiras. 4 anos despois xa era un 173%. E o nome do proxecto reflite o compromiso cidadá. Liberdade, igualdade e gratuidade. As consecuencias non se fixeron agardar. Reapropiación do centro da cidade por persoas que vivían nas marxes da cidade. Os comercios do centro da cidade beneficiáronse desa afluencia de persoas. Por tanto, a economía ao servizo das persoas e non ao revés. Os espazos de sociabilidade e lecer son máis usados.
e ainda que a dependencia co transporte privado sempre é unha cuestión de mentalidade que custa máis mudar, os aparcadores do centro Fidel experimentaron un descenso de entre o 15 e o 20%, polo tanto tamén reducción. Plan ciclista encadrado dentro desa visión, préstamo de bici durante 3 meses renovable unha ou dúas veces para incentivar o seu uso. O plan Camiñemos cara a escola, creación de itinerarios escolares para non usar o transporte privado e nin o público, é dicir, para ir camiñando incluso dentro da cidade. É dicir, é unha concepción global o que é en cartellar, unha concepción global que non deixe fora a ninguna persoa e que non deixe fora a ningún dos transportes existentes e, sobre todo, os colectivos e os menos contaminantes e os máis sociais. E para nós, desde logo, iso tense que facer cunha empresa de transporte público, tense que facer coa idea do transporte como un servizo público a ofrecer con garantías, con calidade. E aqueles que dirán, claro, vostedes falan tal, pero non hai dinheiro, estamos en crise. Neste lugar puxeronse en marcha o financiamento, e o financiamento faise a través dos impostos. E as propias persoas enquisadas do PIB do baño sabían perfectamente que era gratuito, pero que non era a coste cero, sino que viña dos impostos, que é onde ten que vir precisamente todo o que sirve para financiar servizos públicos. Pero con vostedes sabemos perfectamente que iso, a fiscalidade progresiva, tamén é unha entelequia. Nada máis e moitas gracias.